Rodrigo Custoia sentado na segunda línea, segunda fila, pero enamorado xa da veiga, como antes me decía, se dan algunhas condicións. E as condicións que se dan é cando unha secretaria entrecorta o seu discurso por emoción. Unha persoa que ten unha facilidade de palabra espectacular, que non lle costaría nada falar durante 3 horas desto, pero a emoción con que fai as cousas provoca que eso que acabades de ver. Só posso dicer isto cando existe un equipo no Concello de traballadores que sinten cada proxecto como propio, que se emocionan cos bons resultados, que se disgustan cando as cousas non van ben, pero que creen en que a veiga, en que este Concello pode ter futuro. Pode ser que esos funcionarios e traballadores sean absolutamente excepcionais, pero nós creemos en eles porque sen eles non sería posible todo o que supón eso. E incluso hai traballadoras que estando xa casi presubiladas volven a vir a traballar con nós porque nos botan de menos. Eso é un síntoma claro de que as cousas entre todos e que todos somos imprescindibles para que proxectos como este sexan unha realidade. De verdade que moitísimas gracias a todos os traballadores deste Concello polo esforzo que facedes non só por este festival, non só por facer os proxectos reales, senón por todo o que se fai. Así que gracias a xente que hoxe estades aquí, outros que están fora porque non puderon vir, pero en todo a todos os funcionarios, a todos os traballadores deste Concello e tamén a todos os concelleiros pola vocación e polo traballo, e aquí está parte dese resultado. Así que para eles e para todos os que hoxe nos acompañan, pídovos un aplauso. Nós non sei se pretendemos asombrar a comunidade, pero si pretendemos reivindicar que na veiga e nos pueblos de alta montaña temos que ter as mesmas oportunidades que nas grandes vilas. Sí que somos reivindicativos, traballadores, porque creemos nas oportunidades e creemos que a veiga ten que ter cultura. Temos un club de lectura, temos este centro astronómico, temos museos e temos actividades culturais. Os nenos e as nenas da veiga, Viana e a nosa comarca teñen que ter o mesmo dereito a ter esa cultura que as grandes vilas e as grandes cidades. Pero este discurso carece de valor se entre todos non traballamos, non reivindicamos e non pedimos a igualdade de oportunidades para todos. E iso é o traballo de todos. Creo que temos que formar parte desa reivindicación de maneira continua, porque senón non é posible. Para facer este festival, que contamos con xente de primeirísimo nivel, estamos en Trevinca, estamos acompañados tamén de Xor e Marcos, defensores tamén de Trevinca. Creo que é imprescindible que neste festival se falara de Trevinca, e por eso vamos a iniciar o festival con xente de primeirísimo nivel como é Valeria Pau. Valeria Pau pasa por ser un dos mellores xeógrafos a nivel nacional, un conocedor profundo de Trevinca, un auténtico referente que hoxe tamén nos ensinará ese libro que está redactado por él con tanto cariño e con tanta deferencia hacia Trevinca. Nos traballamos de maneira insistente para que acabe ese outro libro sobre Trevinca, que esperemos que na próxima edición podamos aquí presentar en compañía de todos vos. A parte de Valeria Oclau, temos a Marcos Valcárcel, temos outros moitos autores de primeirísimo nivel, temos a San Sebastián, temos a presidenta da Fundación Starlight, tan importante para a nosa Fundación Starlight, e temos, sobre todo, e ante todo, o CEO. Por eso, vamos a facer varias observacións nocturnas e, hoxe, mañá, unha solar. Anticipando que o ano que ven vamos ter un eclipse total. E vamos a traballar para que a veiga sexa un auténtico referente nese eclipse total. Xa agora temos demanda, xa agora nos están chamando para ver as actividades que vamos a facer o ano que ven, o cual vamos a traballar para reivindicar e cuidar ese CEO. As xornadas espero que as disfrutedes, porque están feitas desde o cariño, e que vos sintades tamén protagonistas.
Vamos a presentar libros, vamos a contar con autores de primerísimo nivel, co cal espero que compartades con el, escoitemos, intentemos participar e fagamos estas jornadas como nosas. A partir de aquí, temos que traballar para que o ano que ven sigamos mellorando, o ano que ven intentemos que todavía teña maior repercusión, que todos defendamos este ceo, estas obras literarias, defendamos a cultura nos pueblos e defendamos que a veiga ten presente e ten mellor futuro. Todos temos que ser copartícipes de todo iso. Así que moitísimas gracias a todos por facer o posible. Gracias, Gloria, por o teu entusiasmo, cariño e dedicación a este festival. Disfrutade, porque oportunidades como esta nos povos debemos valorarlas. Así que moitísimas gracias e a pasalo genial.